Bueno, pois, moi bons días a todos de novo. Vamos a empezar a mesa redonda. Acompáñame aquí na mesa, pois, de esquerda a dereita, pois, don Román Cid, é o representante de Abellas Nais, unha das últimas asociacións que se constituíron en Galicia para defender o sector. A continuación está Xesús Asorei, todos os que temos algo que ver ca apicultura, pois xa desde que empezara ela lá polos anos 80, pois temos coñecementos das súas obras. Isto, a miña dereita está Xesús Feás, como xa foi presentado antes, non fai falta repetilo agora, e despois, a dereita de todo, está Ester Ordóñez, que é a administradora veterinaria da Agrupación Apícola de Galicia e tamén, ao mesmo tempo, é a presidenta do Consello Regulador da Indicación Xeográfica Protexida Mel de Galicia. O desenvolvemento desta mesa redonda sería, pois, cada un dos actores pois van a falar de 5 a 10 minutos ou que estimen eles oportuno, pero máis ou menos non pasando de aí, claro. E despois faríamos o turno de debate, onde cada un de vostedes pois, pode decir o que considere oportuno para respostar calquera dos da mesa ou comentario, aínda que sexa sin resposta. Por lo tanto, se lles parece, empezamos tamén por este orden. Isto, don Román Cid, se o tenga ben, pois... Moi boas a todos. Bueno, eu son o representante, o presidente dunha asociación pequena, somos 110 socios, sobre todo da provincia de Ourense, pero tamén temos socios de Lugo, da Coruña e de Pontevedra. Hoxe teremos unhas 10.000 colmenas entre todos os socios, é dicir, temos un promedio bastante alto de colmenas por socio, 80, 90. Sobre todo temos socios xente xoven. A gran maioría teñen todos feito os cursos de capacitación apícola. É dicir, é xente que se quere meter a fondo nas abellas. Por ahora temos bons resultados, menos de produción, que son para todos iguales, fatales, pero en canto a mortandade e a sanidade apícola, en cuanto a selección, estamos tendo bons resultados. Todos os anos temos unhos porcentaxes moi baixos de mortandade, é mérito dos abelleiros que as coidan e as curran. O noso objetivo non é seguir crecendo como asociación, o noso objetivo é que os nosos socios, somos poucos, sigan crecendo e den o paso a profesionais. Xa temos varios, xa temos varias persoas na nosa asociación que xa teñen pequenas empresas que se dedican a elaborar produtos con outra mentalidade, dedicanse a elaborar pois caramelos de propóleo, pasta de dentes, outra xente dedícase a elaborar cousas para a beleza, para as peles, para o pelo, todo a base de produtos apícolas. Temos moitos problemas, o máis grave para nós é a velutina, e tamén temos outro problema grave agora, a parte da barroa, iso xa está aí permanente, a velutina, e logo tamén temos outro grave problema, que é que moita xente está traendo razas da fora, italianas, bufas, caucásicas, onde temos este grave problema. Para nós é máis peligroso esta variación apícola que a velutina. A velutina, os abelleiros non podemos facer nada, salvar as nosas colmenas. O trampeo non vale para moito, a verdade. Nós usamos outra técnica, que os abelleiros que teñen poucas colmenas usan trampas, usan arpas eléctricas, pero os que teñen moitas colmenas facemos como os franceses, me las llevo. Generalmente, as grandes poblacións de niños de velutina están casi sempre ao lado dos ríos
e como se ceben nun apiario, pois ali están todas. Entón, nós unha noite, a maioría dos abelleiros profesionais, os que teñen máis de 50, 60, collenas e levanas para onde? Para a montaña. Nesto imitamos os franceses. E no sitio, pois, solemos deixar como nas trampas, onde collemos moitísimas velutinas, moitísimas máis que nas trampas. Temos colmenas abertas, con cebos dentro, e é unha das técnicas que mellor resultado nos dan para cazar velutinas. O sector, se non fora polas producións tan baixas que destes últimos anos, pois estaría bastante mellor, en general, por lo menos na nosa zona. Pero ainda xa todo, o mel vendémolo ben, o propóleo vendémolo de maravilla, polen, hai poucos que quiten polen, agora xa hai xente que está aficionando a quitar polen, pero non para vender en seco, o polen seco, se os sabedes, a maioría de vos, se os sabedes que o polen seco non vale para nada, non alimenta nada, é palla, o que vale é o alimento fresco. O alimento fresco, por aí fora, pagase moi ben, e que non se paga tanto porque ni se conoce, nin hai infraestructuras para que se poda vender fresco. A variación de precio é moi grande, entre 7 e 8 euros o kilo, ou 9 ou 10, como moito, que paguen aí en Zamora ou en Salamanca, os que se dedican ao polen seco, en Francia, polen húmedo, fresco, do país, 100 euros. A diferencia é moi grande. Necesitamos produtos de jalea real. Non hai no mercado jalea real boa. Hai jalea real china, pero non valen. Pagan moi mal. A jalea real nosa de aquí pagan moi ben. Entonces, hai que orientar o sector hacia estas outras producións, non só o mel. O mel pode vir, máis mel, menos mel, depende do clima. A jalea real xa non depende do clima. O polen tamén depende un pouco do clima, pero menos co mel. Generalmente hai zonas onde hai máis polen que mel, sobre todo en setiembre. As nosas colmenas moitas veces almacenan demasiado polen. Ao final do inverno, cando se revisan, atopámonos nas colmenas con moitos cuadros cheos de polen humedecido, avalorado. Non vale para nada, hai que tirar con todo. Entonces, o sector ten que evolucionar, pero ten que evolucionar na variación das producións. A jalea real, o a gelea, como lle sabedes, pois ten moi bo mercado. E que non hai gran mercado, non hai mercados locales que podan coller a produción. Pero por aí fora, sí, págase moi ben. Sobre todo a europea, xa vos digo. Alcanza grandes prezos. O propóleo, de ser unha actividade que só facíamos fai anos 3 ou 4, agora xa casi todos, polo menos na nosa asociación, producen propóleos. O ano pasado, fai 2 anos, moitos abelleiros sacaron os cuartos dos propóleos, mel, e non había. Viviron a base dos propóleos. Venden ao detalle, o propóleo está considerado un alimento, cousa que non entendemos, porque non se pode comer. Non hai problemas para vendelo. Podemos vender como se fora mel. A jalea xa ten outros problemas. Ten o problema da extracción, ten tamén o problema da formación para a extracción de jalea. É algo complicada, necesita unha certa capacitación técnica, necesitamos un mercado que poda absorber a produción, podíase producir aquí moitísimo, a nosa abella produce bastante jalea, polo que estou vendo, comparando con estudios que vou lendo por aí de vez en cando, de produción de xalea, a nosa abella produce bastante xalea en comparación con outras. Hai quen nos gana, pero a nosa media mantén uns promedios altos. Temos unha abella moi boa que temos que protexer, sobre todo eso. A nosa velutina depende máis dos abelleiros, e, bueno, a nivel social depende das autoridades, non depende de nós. Nós somos unhas persoas que estamos tamén fastidiadísimos pola súa acción. Mátanos as colmenas, ou baixanos a produción, ou enferman as colmenas ao estar moito tempo dentro da colmena. Entonces, a nós o que nos interesa agora sería máis que a velutina,
máis que se ven o clima bo ou ven o clima malo, a abella nosa. Interesaría nos defender a nosa abella. Por qué? Estamos sufrindo invasións de razas que son estranxeiras, que só traen enfermedades. A micosis. Antes non había micosis. Aquí para encontrar fai 20 anos micosis, tiñas que ir a Castilla. Ou para encontrar pollo escayolado, tiñas que ir a Castilla. Ahora xa hai por todos os lados. Hai micosis, pollo escayolado, xa hai de todo. Eso de que ven das razas estranxeiras que traen este tipo de enfermedades. A nosa abella non as tiña antes. Outra cousa, a mansedume. Os que me enseñaron a min abellas, que eran vellos, tiñan cortizos, iban castrar sin careta, sin guantes, e remangábanse. E a min chamaban moderniño porque iba con a careta. E dicía, aí ven o moderniño, van te picar. E ya era verdad, picaban a min, que iba con careta, e a eles non os picaban, que iban sin nada. Eu dicía que os conocían. E dicía, me sí conocen os parvos. Necesitamos recuperar parte, ou se non inteira, parte da nosa antiga abella. A abella tiña que ser un animal superprotegido. Dicen que é o animal máis importante que hai na Terra, pois é o máis desprotegido. Non sei se é que o precio de ser o máis importante conleva a maior desprotección. Que calquera pode ter abellas caucásicas, bufas, italianas ou calquera outra raza que se inventen por aí, que mentre non traigan abellas africanizadas, todo vai ben. Que hai quen xa dice que vai ser a solución contra a velutina, a abella africanizada. Por qué? Porque é unha abella moi agresiva, e en vez de esperar a porta a que te veñan matar, botas a ela. Tamén, según parece, é a abella máis resistente que hai a barroaxis. Pero é unha abella asesina. Mata todo o que se mueve a medio kilómetro. E non é como a nosa abella, que meteste na auga e marchan. Estas esperan a que salgas. É unha abella asesina total. Mata todos os anos, mata xente, todos os anos. Xente, cabalos, de todo. Productiva, sí é. Pero ten ese problema. Sería a solución contra a barroa? Sí. Podría ser unha solución contra a velutina? Pois posiblemente. Pero non é viable explotacións normales aquí en Galicia con tanta xente desperdigada polas aldeas, non sería viable, porque morrería moita xente. Eu que vos pido apoio é, sobre todo, temos unha cousa, que a velutina é ciencia, ou a ciencia soluciona o problema, ou estamos daquela maneira. A barroaxis, a ciencia, por ahora, fixo pouco, ou nada. Temos acaricidas que xa se usaban para as mazairas. O sea que non avanzamos nada. O problema noso agora é salvar a nosa abella. Ten que os organismos e as asociacións teñen que artellar plans ou técnicas ou como lle queredes chamar para intentar proteger todo o máis posible a nosa abella. Porque é a máis adaptada ao medio, é a que as abellas van, por exemplo, en febreiro, está chovendo pouquinho, van ao salgueiro, aínda que non foran a él, antes buscan, porque saben que esa planta, nesta época, dá mel e polen. É dicir, teñen memoria histórica. E esa memoria histórica só a teñen as do país. As outras non. A italiana, sinten chover en Zamora e xa se meten na colmena. As bufas, enfermedades. E a italiana tamén. Entonces, o máis importante, aparte de que a administración se implique, porque como non se implica a administración a velutina, estamos falando claro jodidos. O máis importante sería que tamén ten que implicarse a administración, a universidade, os veterinarios, e todo o mundo que este relacionado. Vale, pois xa acabo. Pedimos apoio, máis que contra a velutina, contra nada, contra a abella. O sea, a favor da nosa abella. Bueno, bons días. Agradezco a organización a oportunidade esta de dar a miña opinión sobre o tema da loita contra a velutina, que eu chamo exactamente
titulei Optimización da loita contra o tártago asiático das patas amarelas, en latín Vespa velutina nigritoras. Pero é unha especie que a xente aquí se lle chama máis polo seu nome científico que polo seu nome do país. Iso xa quere dicir bastante. Bueno, eu fundamentalmente vou me referir a 3 líneas de actuación que se están utilizando e creo que o que hai é o que temos hoxe, optimizalas no control desta praga. O primeiro sería o trampeo primaveral ou preventivo tamén, de primavera. O segundo sería o de eliminación dos niños e o terceiro, pois, a protección dos apiarios. En canto ao primeiro, xa leu aquí, que é un pouco controvertido o tema, en Francia é igual, é dicir, os apicultores franceses están polo trampeo primaveral, pero os científicos non, por exemplo. Entonces, o caso en Galicia é que a Consellería de Medio Rural ten un protocolo e distribuye para este trampeo primaveral trampas e atraíntes, fundamentalmente comerciais. Por onde o fai? Pois por medio dos apicultores. Isto, ademais, é aplicar o que dice o protocolo. Pero temos ao lado, na cornisa cantábrica, por exemplo, Cantabria non o fai desta maneira. Cantabria ten un presuposto claro, transparente, 200.000 euros este ano no presuposto, e solicítanos os concellos ese diñeiro. O ano pasado foron 150.000 euros, este ano 200.000. E daña a cada concello 5.000 euros para que fagan esta labor de trampeo de primavera. En Asturias igual, 160.000 o ano pasado, este ano andan aí a ver se ainda non teño o presuposto, a ver se chegan aos 200.000 tamén para que darlle o peso importante aos concellos. O trampeo este que promove a Xunta, pois, aínda que este dentro do protocolo, eu creo que é bastante limitado. Non hai, sobre todo polo que dixo tamén antes Xesús Feas, non hai datos, non se recollen datos, etc. Nos podemos poñer o exemplo, poderíamos poñer varios, pero vou poñer un solo, de como fai o Concello de Pontareas. O Concello de Pontareas sí que fixo charlas en todas as parroquias, repartiu trampas e capturou o ano pasado 22.500 raíñas velutinas. Eu daqui quito unha primeira conclusión. Estas 22.500, se non trampeara, darían 22.500 niños. Evidentemente, non. Hai apicultores que collen 500, 800, hasta 1.000 raíñas no seu entorno, no entorno do seu apiario na primavera. Pois, evidentemente, non habría 1.000 niños de arredor, terían que desaloxar a parroquia inteira. Entonces, que acontece? Que hai unha autorregulación da praga. A praga, pois, cando fan os niños primarios, vense debaixo dos niños, vense bastantes raíñas mortas. É dicir, ela mesmo se autorregula, claro, non podría, desta maneira non habría comida, non podrían subsistir. Ben, entonces, a segunda cuestión que me planteo eu é o trampeo este que non podemos dicir directamente que non. Eu creo que é unha ferramenta máis que temos. O que pasa é que non temos unhas normas precisas donde serían máis eficaces, donde colocalas. Se de alrededor dos apiarios, se de alrededor dos almacéns donde colocamos os materiais, se nas plantas donde vemos a velutina aura, que fundamentalmente é nos xardís, ou a camelia japónica, pero tamén parece que hai moitos nos eucaliptos, moitas velutinas chupando néctar das flores dos eucaliptos, pero como están moi altas, pois son malos de ver, etc. Por lo tanto, non temos unhas pautas precisas. Sabemos que o radio, máis ou menos, que se recomenda é que ali onde poñamos as trampas, imos coller as raíñas velutinas de aproximadamente nun radio de 300 metros.
cual é poquinha cousa. Tampouco o trampeo, desde logo, aínda ben organizado, tería as súas dificultades, pero se está desorganizado, aínda moito peor. Non sabemos tampouco, xa saleu aquí o traballo que dixo Xesús sobre as trampas e atraíntes, tipos de atraíntes. As trampas, pois efectivamente hai trampas comerciais, e, bueno, pois falas cos apicultores e cada un di que a que esta non vale, aquela sí, falas con outro apicultor e di o contrario, etc. Tampouco sabemos exactamente. Os atraíntes comerciais, pois pasa algo parecido. Tamén, uns parece que son máis específicos que outros, uns capturan moitos insectos, outros menos. Bueno, en canto, eu creo que calquera atraínte destos é trampas, sobre todo porque está habendo un gran negocio, sobre todo para estas casas francesas como Beto Farmer, por aí que os venden, mínimo son 10 euros por trampa e atraínte na primavera, e claro, é un gasto enorme para a administración se o subvenciona, pero tamén para os abelleiros e abelleiras que compran. Entón, nós empezamos o ano pasado a ensaiar así fórmulas moi sinxeliñas, por exemplo, no verán, a fórmula esta de 5 litros de auga, 2 kilos de azucre e 50 gramos de levadura de pan, e vimos que collemos caldeiros delas, de obreiras velutinas. É dicir, caldeiros abertos, é dicir, que sin tapar por arriba, hai que poñerlo nos sitios que efectivamente se hai choiva, pois que non, pois ali entraban. E non entraban outro tipo de insectos. Entonces, eu a miña experiencia tan pequeniña que casi me dá vergonza contala, pero vou na contar, porque eu este ano dixen eu, se elas se autorregulan, vai haber unha matanza, porque eu teño que empezar desde o principio, porque a xente se pon nerviosa, tan pronto ve unha velutina ali por algún lado xa empeza a poñer trampas. Bueno, se esa selección a van facer elas, que non sabemos cando exactamente, é outro descoñecemento que temos, pois non hai por que apurarse tanto. Entón, eu agora, a semana pasada, puxen as primeiras trampas, as mismas que utilizaba no verão pasado, mirei os xovos pasado, iban alá 6 días, e collera 66 raíñas velutinas, o sea, saliron a 11 por día, no medio destas 66 había tamén 3 ou 4 bolboretas e 3 ou 4 moscas, e pois así, insectos destos pequeniños de todo, bastantes, pero resultaba bastante selectivo, e o precio é insignificante. É dicir, auga, azucre e levadura de pan. Bueno, é un pouco un manexo que non vou explicar agora, non vou entrar, é dicir, hai que preparar o día anterior para que empece a fermentar, para excluir que as abellas vayan aí, non é facelo e poñer. Pois cando empeza a cheirar un pouquiño o alcohol, e se non, se o preparamos no mesmo momento, pois botámoslle 2 pequenas culleres de sidra de mazá, para que haxa algo de alcohol e que as abellas non vayan. E non as lavamos, e se estamos 2 velutinas aí dentro, pois moito mellor entran as outras, etc. Son experimentos caseiros, pero que eu creo que hai que ir un pouco a iso, é dicir, a cousas sencillas. E de trampas, utilizo o bote do mel. O bote do mel, pero tamén os chinos venden calquer cousa parecida a isto, un vasillo de plástico que tamén vale. Isto mesmo valería. Poñemos o líquido aquí polo medio, onde non chova, elas entran aí e non poden salir. Acaban afogando, cada 7 días habría que ir. Entonces, este xa teríamos un moi barato, e claro, a Xunta na carta que manda a xente recomenda facer isto durante 4 meses. A mí parece un despropósito, porque 4 meses trampeando. Despois, no verán, outros 4 ou 5, retirando niños e protexendo os apiarios, é dicir, que nos pasamos media vida do ano de arredor da velutina un montón de xente que eso non lle vexo alcance, non lle vexo motivo a largo plazo, porque hai que ir a outras cousas máis sinxeliñas, pero a investigación a carón destas experiencias que nós facemos é fundamental.
Bueno, entonces, ahora, en segundo lugar, a retirada de niños, que parece que todo o mundo dá por feito, investigadores incluídos, ou sobre todo os investigadores, que é o método máis selectivo para retirar niños, eliminar niños. Bueno, según os datos da Xunta, parece que retiraron 25.000 o ano pasado. Pero, iso é moito, pouco, non sabemos aquí. Pero os franceses din, Jules Verne, na revista francesa de apicultura, dice que aproximadamente que aparecen os que se ven é o 20%. Ímonos limitar a un sistema que elimina o 20% nada máis. Eu creo que habría que dar a facer estudios tamén, pero eu creo que é moi pouca cousa, o 20%. Entón, nós calculamos xa hai uns anos, creo, claro, se a Xunta dá 25% 1.000 avistados, nós decimos hai máis de 100.000. Os datos estes franceses, porque aquí non temos outros onde basarnos. Se hai máis de 100.000, e collemos 25.000, quedamos, así, en cifras redondas, máis de outros 75.000. Ahora, cousa distinta é se isto a maiores hai algún outro método. Saleu hai 3 días, e xa ven salindo, saleu no Faro de Vigo, que o grupo este de investigadores da Universidade de Alcalá de Henares dixo que o falcón abelleiro, unha ave migratoria, que destruiría o ano pasado 24.500 niños en Galicia. Entonces, 25.000 máis 24.500, xa temos 50.000. Entonces, xa cambia. Se somos capaces de destruir o 50% dos niños que hai, cambia un pouco a cousa. E, sobre todo, a mitad deles non custou nada destruirlos. Pero está aquí, despois, se quer tomar a palabra, un representante dese grupo de investigación de Alcalá de Henares. Ojalá ese fora un sistema que non será único tampouco, pero isto lévanos a pensar que, ollo con andar con venenos e con insecticidas, que vayan aos niños, ou ese sistema de envenenar niños en lugares difíciles de eliminar, que posteriormente se inyecta un veneno e que dai unha bolsa de veneno. Bueno, se aí ave que se acerque aí, eu non penso que vai a favorecer para nada a súa saúde. Gastos. Se en Galicia eliminamos 50.000 niños, as distintas administracións, canto costaría eso? Por exemplo, o Concello de Santiago ten 2 bombeiros con todas as máquinas para eliminar niños, fundamentalmente se dedican a eso. Pois eso hai que valorar, e así. É dicir, hai moitos gastos. Bueno, canto costa retirar un niño? Aquí, tampouco temos datos. Entón, vamos a Portugal. En Portugal, dice o goberno portugués, 100 euros por niño. 100 euros por niño, 25.000 niños, son 2.500.000 euros. Que costaría eliminar eses solo o 25%. Eu creo que aí hai que ter cuidado tamén, porque é moi bonito decir eliminamos niños, pero é un coste grande, é un número baixo de niños que se eliminan, polo tanto, hai que, os estudiosos teñen que valorar tamén todo iso. Que fan en Cantabria? Dixemos que había 200.000 euros para os concellos para o trampeo primaveral. Pois, no verán, a retirada de niños faino Trapsa, é a empresa contratada. Non me diron as cifras aínda, porque, claro, isto máis depende dos niños que eliminen. Aí sí que teño o dato de Asturias, que o ano pasado retiraron 12.200 niños. Destruíron en Asturias o ano pasado. Pagados tamén pola administración a esta empresa que aí chamase Serpa ou algo así, non se chama exactamente Trapsa en Asturias. Bueno, pois aquí unha vez máis tamén habría que ver no protocolo cambiar eso, é dicir,
que niños? Vamos a ir a todos os niños ou aqueles que non se poden retirar? E, desde logo, todos os niños que se envenenen hai que retiralos. Por lo que acabamos de decir, habría que retirar todos esos niños. Pero, a mellor, se solamente eliminamos o 20 ou 25%, a mellor interesa retiralos todos ou interesa centrarse, é dicir, vamos a ver, os que realmente a xente chama, que están molestando, que están en zonas periurbanas, que están cerca de colexios, de hospitais e por aí, pois sí, habría que eliminarlos. É dicir, que son dúbidas todas que basados nos poucos datos que temos, sobre todo aquí en Galicia, que non temos, pero que vamos traendo de fora, pois nos van dando algunhas pautas. E, en terceiro lugar, a defensa dos apiarios. Como apicultores e os selos máis afectados, pois aquí surxeu un emprendimento enorme, que ás veces salen cousas, barbaridades na prensa por aí, pero tamén algunhas delas son bastante sensatas e están facendo avanzar. E unha delas é as arpas eléctricas que as inventaron os franceses. Eu teño unha primeira, cando foron aquelas xornadas de Lugo, que nos costou 600 euros, que eu creo que ese é o motivo de que en Francia realmente non foran para adiante o precio. Sin embargo, aquí en Galicia, eu teño que dicir que nestes momentos existen por aí uns 10 constructores que fan máis de caseiro, eu creo que día e noite, en vez de dormir incluso, e que están avanzando enormemente. E non teño escoitado xente que diga que non funcionan moi ben estas arpas eléctricas. Lóxicamente, claro, a largo plazo teñen o seu traballo de mantemento e, sobre todo, que teñen un coste inicial que aí é despois, cando faga o resumen agora mesmo, vou dicir o que habría que facer. Tamén o trampeo de verán, pois retira algunhas, pero claro, eso é un pouco para lavar a conciencia, porque eso é como querer baleirar o Océano Atlántico a caldeiros, trampear no verán. E algúns outros métodos. E tamén sería interesante estudar cales eran as millores. Optimizar as trampas tamén sería interesante. Bueno, as conclusións e propostas que nós lle facemos á Xunta é que para iso mañán facemos unha concentración en Ourense ás 11 da mañán, porque en Ourense é onde están os apicultores máis profesionais, é onde vai ser o problema máis gordo para estes profesionais, e queremos que nos reciba, creo que é a delegada ali en Ourense, para presentarlle un escrito, porque xo intentamos aquí na Consellería de Medio Rural e na Consellería de Medio Ambiente que nos recibiran e non o conseguimos. Igual que non están hoxe aquí, eu creo que hai algo de alerxia a falar coa xente, cos implicados. Bueno, en primeiro lugar, a investigación. A investigación para mellorar estes coñecementos e estas dudas que acabo de plantexar sería básico. E para iso hai que ter un orzamento, un presuposto claro e transparente, cousa que aquí en Galicia non coñecemos quanto dinheiro se gasta ao ano no tema da vespa velutina. Entón, eu creo que aí ten que haber unha coordinación, o protocolo hai no que reformar, porque non pode ser que estén trampeando os apicultores, como dice o protocolo, e que vayan concellos, e que o fagan, e que algún concello, xa que puxen o caso de Pontareas, volvo a poñer, está denunciado por atentados, por facer este trampeo pola súa conta en medio ambiente. A comunicación cos afectados é imprescindible. Nós levamos moito tempo loitando por estar na comisión de seguimento, tal como di o protocolo, e non se nos aceptou nunca. Nos dicen que sí, pero salimos de falar e aquel sí é non. E despois habría que establecer tamén unhas axudas ao sector apícola. Eu creo que de momento, mentre non se vai demostra o contrario, eu creo que as arpas eléctricas funcionan moi ben. Eu creo que habría que establecer unha línea de axudas aos apicultores para colocar estas arpas mentre non surxe algo mellor. E a esperanza final sería que o falcón abelleiro e outras aves pois axudaran moito no tema. Pois moitas gracias.
Seguimos co orden. Xesús, se faz favor. Sí, eu vou a ser moi breve porque xa, de feito, tivemos ese espacio previo pos investigadores. Primeiro que quero dicir é que estou moi contento de que tres representantes das asociacións apícolas estén aquí. Hai máis asociacións, lóxicamente, e pequenas asociacións, e hai unha maioría de apicultores ou abelleiros que tampouco están asociados, non? Pero estou contento de velos hoxe aquí, non? E eu creo que a velutina, pois, os tiña que unir coas súas diferencias, que son lexítimas, non? Pero que os tiña que unir neste punto de encontro común. Vou a ser moi breve, simplemente unhas matizacións. Comentaba, por exemplo, Suso, ese niño con moitas raíñas. Bueno, hai unha referencia bibliográfica. A vespa velutina, como outras vespas, solo fai un niño. Se ese niño, por calquer circunstancia, rompe, o destrozan, cae, ela vai a buscar outro niño, non? Entonces, ese ver raíñas abaixo dese niño primario, pois son raíñas que entre elas pelexan, non? É certo que o uso dos insecticidas está sendo masivo. Retirar un niño é unha actividade moi cara. Estáse cuantificar. E, de feito, creo que a xente que está retirando os niños non ten a formación para retirar os niños. Eu digo pola miña experiencia, cando vexo os bomberos que lles gotea o insecticida nos ollos, cando non levan máscaras de protección. É triste dicilo, pero a día de hoxe non hai un traxe óptimo, adecuado, que nos protexa contra a velutina. Eu utilizo ese traxe color naranxa dunha empresa comercial, que é un paso, pero é inviable traballar con eso no verán. Entonces, falta incluso eso máis básico que un traxe de protección. No? Quería tamén comentar a necesidade de responsabilidade dos medios de comunicación e responsabilidade das asociacións apícolas. No? Todos estamos reclamando ciencia, coñecemento, pero de onde bebemos ese coñecemento? De xente que non para nada ten unha formación académica, unha formación investigadora. É dicir, cando se dá unha noticia na prensa máis alá de utilizar unhas imaxes correctas, pois hai que ser honesto e non crear falsas expectativas, non? Entonces hai esa responsabilidade, non? Por exemplo, o tema famoso dos troianos, pois, bueno, eses vídeos de YouTube, esa xente que os ensina, esas asociacións apícolas que levan esa xente para que ensine esa temática, eu pido un poquinho de responsabilidade, non? Tamén a situación en Francia é que non hai unha relación cordial nin un fluxo de comunicación entre os apicultores, os abelleiros e os científicos. Eu espero que eso non suceda en Galicia. Eu espero que sexamos suficientemente adultos para que cada un poda dar a súa opinión e quede no ámbito estritamente dunha opinión, duns datos, no? Pero ten que haber esa unión conxunta, no? E tamén hai que ver que, ao mellor, aquí en Galicia as necesidades son moi distintas a outros lados onde aínda non apareceu a vespa velutina. Onde aínda non apareceu a vespa velutina e se espera ou está nese estado incipiente de invasión, é importantísimo detectar os niños e retiralos. O mellor aquí, pois, efectivamente, pode haber prioridades, núcleos urbanos, riscos para a saúde, non? E volvo a dicir, retirar un niño é unha actividade cara. Eu vin como retiran niños as administracións e as empresas privadas. Non hai un solo método adecuado para todo tipo de niños. O que si podo dicir é que cando se vai a retirar un niño e se lle empeza a botar o líquido con insecticida, é básico poñer uns plásticos abaixo para que esas gotas non vayan ao medio ambiente, non? Faltan moitos datos. Cantos miles de litros de insecticida se teñen utilizado para loitar contra a vespa velutina, non? É dicir, creo que non se poden matar moscas a cañonazos. E nos falta pois moita técnica. O dixen polo tema do traxe, o digo porque aínda non hai un sistema realmente que sexa un aerosol que pulverice no niño, non? Hai problemas para retiralos, entonces aí pois sí que falta moita formación. Aquí no Concello de Santiago, o ano 2018, o ano 2017, máis da mitade das actuacións do Corpo de Bombeiros foi relacionada co tema de retirar niños de vespa velutina. Hai 4 anos, ningún aviso, non? Entonces, bueno, pois esas novas necesidades, non? Que nos presenta a vespa velutina. O tema de trampeo é
controvertido. Eu fago o chamamento para que se recollan datos. Simplemente vamos a recoller datos. Aproveitar ese esforzo. ¿no? E tamén é un pouquiño frustrante cando ves administracións locais involucradas con boa intención, pero que a información que están dando non é correcta. ¿no? Entonces as redes sociales é como a pólvora e xa empezan os fake news, ¿no? E estou un pouquiño cansado, digo con cariño, pero estou un pouquiño cansado coa cuestión de funciona, non funciona, isto é mellor, isto non é mellor. Temos un método científico para estudiar, ¿no? E os científicos, eu creo que podemos e debemos acompañar os apicultores, ¿no? Pero tamén hai que ver os outros impactos, as outras cuestións da vespa velutina que non atañen exclusivamente a apicultura, ¿no? E nada máis, é o momento das asociacións apícolas, non dos investigadores. Moitas gracias, Jesús. Esther. Sí. Boas. Pola miña parte, preparei unha pequena presentación porque, moitas veces é máis fácil unha imaxe que 1000 palabras. Espero ser breve, senón xa mo dicides. En primeiro momento, agradecer tanto ao Consello da Cultura Galega como a Academia de Ciencias Veterinarias que nos han chamado as asociacións apícolas e, por lo menos, para que tamén deamos o noso punto de vista, vamos. Como vedes, eu chamei a inimiga de todos que veu para quedarse. Desde o principio nos decían, pois, que vamos facer ca velutina? Pois é certo, veu para quedarse, nos guste ou non nos guste. Por desgraza, é así. Como vedes, tamén teño distintas fotos onde indica a importancia que ten sobre as colmeas, froita, que despois tamén imos a ver, e o altos que están os niños. Non quería deixar de recordar, porque imagino que todos e todas o sabedes perfectamente, a importancia que teñen as abellas, verdade, para todos, toda a contribución que fan as fontes de alimento, que o 90% da polinización depende das abellas, hai outros polinizadores, é certo, pero elas son as máis efectivas. Temos produtos directos das abellas, pero realmente a súa importancia é a polinización e nesto é o que temos que destacar. A quen afecta? Moitas veces se di, os apicultores xa mirarán a ver como se vai facer contra a velutina porque os que vai afectar máis é a eles. Para nada. Todos sabemos perfectamente que hai moitísimos outros sectores afectados. A produción agraria, para empezar, se non hai abellas, non hai tanta polinización, imos ter moitos menos froitos e de menor calidade, importantísimo. Ben, ademais, a produción agraria se vai a ver claramente afectada polo punto 4 que se ve aí, perigo, colexios, casas, non é tan agresiva, xa o sabemos todos, como moitas veces se puxo, vespa asesina e demais. Realmente, a problemática non é un individuo por separado, senón a problemática é cando nos achegamos aos niños e, sobre todo, cando moitas silveiras que hai e as queremos desbrozar ou cando imos a arar unha finca e metemos un tractor e non sabemos que aí había un niño de velutina. Todas as mortes que houbo, ademais, sabemos que foron por estes problemas. Entonces, aí sí que hai que ter moito cuidado. A nivel de medio ambiente, claro está, é unha especie invasora, desplaza outras especies e disminúe moitísimo tamén a polinización silvestre, que hai moitos polinizadores silvestres. E despois, como non, a produción apícola polo asedio directo e o asedio que fan as colmeas. Entón, desde o noso punto de vista, que di a velutina? Que vai a seguir resistindo, co cal temos que ver que vamos a facer contra eles. Os apicultores e poboación en xeral o que non podemos facer é como a avestruz, agachar a cabeza e non intentar loitar con cousas boas e que non nos dean problemas despois no futuro, como xa fala dos troianos e demais. E os apicultores o que temos que facer realmente é seguir sendo apicultores e non vespicultores. Temos que ter as colmeas fortes, sanas, a nivel sanitario e a nivel nutritivo. Desde a Agrupación Apícola de Galicia, dende logo é o que pensamos que máis nos vai axudar nesta loita contra a velutina.
Bueno, perdón porque se debeu de mover un pouco aquí a diapositiva. Que nos fai realmente os apicultores a velutina? Pois nos aumenta os gastos de produción moitísimo, pois hai que poñer líquido, hai que ir a cambiar ese líquido e é certo que é unha axuda á Consellería que nos aporta pois trampas, líquidos ou o que sexa, pero, bueno, pois moitas veces eso non chega e hai que aportar máis, pero aí tampouco está cuantificado pois realmente pois, o traballo do apicultor que o vai a facer, nin a kilometrase e demais. Entón, eso todo aumenta os custes de producción. Ben. Despois, que nos pasa con isto? Pois nos reduce a competitividade. O mel de Galicia, neste caso, vai custar máis producilo que en comunidades autónomas nas que non está a Vespa velutina. Ben? E isto falarei no final de todo con respecto das axudas. E tamén nos reduce tanto o número de colmeas como de apicultores se é que non se ten un bon manexo nas colmeas. Efectos sobre a colmea, penso que todos o sabemos perfectamente, hai a predación directa de abellas, pero, polo menos desde a Agrupación Apícola de Galicia, aínda que eso agobia moitísimo e estresa moito os apicultores e apicultoras, nos estresa moitísimo, sobre todo o que hai que ter en conta é o que lle vai facer de outro xeito, é a preparación das colmeas para a invernada, o estrés que lle xenera as enfermidades posibles despois e, sobre todo, nas reservas e na poboación para despois. Entón, como loitar contra ela? Para empezar, nós o que recomendamos, imprescindible nas colmeas, é a alimentación. Ben? A alimentación que o que nos vai a facer é mellorar que esas colmeas se preparen para a invernada, inda que moitos apicultores me din, no, Esther, xa temos reservas dentro da colmea. Ben, pero é que nós o que pretendemos con esta alimentación non é que lle queden, que tamén, se elas non teñen reservas nas colmeas, hai que propicialas. Pero é máis que a raíña siga poñendo un pouco para manter unha relevación xeracional. Porque se a raíña non lle entra néctar líquido e auga, non vai a poñer. Entón, como vemos aquí estas curvas, vale? Vimos hacia final do inverno, aquí se ve a curva de cando empezan as velutinas a atacar nas colmeas, xullo, agosto, depende do ano, este ano creo que imos estar avanzados, en xullo xa teremos bastantes velutinas por como foi a invernada, o ano pasado todo o contrario, iban un mes máis tarde, incluso a mí había apicultores que en xuño ou xullo, cando iba aos colmeares, me decían, Esther, este ano non vai haber velutina. Ojalá fora así, pero xa se veu despois que veñan con un mes de retraso porque non lle axudou a climatoloxía, pero viñeron. Entón, como digo, isto é o máis importante. Moitas veces nos preocupamos de alimentar as colmeas en primavera para que nos collan néctar e demais, pero é máis importante que teñan unha poboación boa para pasar o inverno. Aquí teríamos que ter moito cuidado coa pillaxe, os apicultores que o mellor no manexo da alimentación se lles derrame algo, aí tamén poden provocar unha pillaxe impresionante e iso ás veces vai ser bastante peor que a velutina. Ben, as abellas en pillaxe non coñecen a ninguén. Perdón. E despois tamén protección, aquí tamén se me moveu un pouco polo que vexo, e a segundo punto, o 1.2, eran os excluidores de raíñas, que neste caso os utilizaríamos, o que recomendamos tamén desde a Agrupación Apícola de Galicia, poñelos entre o fondo e a cámara de cría, para que, cando esa poboación empeza a ser máis pequena e as vespas que irán entrar dentro da colmena, teñan aí unha protección, porque a velutina non vai a pasar os excluidores para arriba e elas se van a poder mover por toda a colmena sabendo que non as van a pillar. Ben, é certo que os apicultores franceses o que recomendaban era reducir piqueras, ou poñer estes excluidores na piquera. Nós o que vimos, e ademais, bueno, o temos grabado con cámaras e demais, e isto despois en estudios falaremos delo e demais, e se publicarán no seu momento. Cando cazan as velutinas as abellas? Pois realmente cando veñen de fora cargadas e cansadas. Se nós lle poñemos un estorbo para entrar na colmea, ao final ainda lle estamos axudando máis. Por eso o que vemos é o que lle decimos aos apicultores, que non vos agobie tanto que as abellas non saian para fora, sino o que vostedes que preocupar é, a ver, sempre lle fago o símil, isto é como un castelo e que as velutinas queren pois atacar. Sería como Troia. Os troianos estarían hoxe moito mellor se non houbera o cabalo de Troia, verdade?
as velutinas serían o cabalo de Troia, pero non entrarían se non teñen ese cabalo, os que queren atacar o castelo. Que pasa? Que nós para iso, os troianos, se tiñan auga, alimento e estaban sans, non necesitaban salir do castelo. Pois isto ven sendo un pouco o mesmo. Ben. As trampas. Bueno, si hai moitos sís, non e demais. Ben é certo que imagino que o estudo que publicaches de polinizadores e demais, reducción de polinizadores, me imagino que era francés, ou non? No, hai estudios de Galicia, estudios de Cantabria, estudios franceses. Bueno, si é certo que, bueno, hai repercusión nos polinizadores, pero tamén é certo que non é o mesmo Galicia que Francia. Eu fun a Francia varias veces e non é o mesmo cruzar España e aí eu me fago bastantes kilómetros, a verdade, en Galicia tamén e o meu limpia parabrisas está bastante cheo de insectos. Eu falo de temas científicos. Sí, pero bueno, eu che digo que realmente sí que hai e a nivel científico sí é certo que, bueno, pues hai esta problemática e tamén, bueno, pues o que din de que sí, debemos utilizar ou poñer en certos sitios as abellas ou non, por si son desplazadoras de outros polinizadores e demais. Bueno, aí hai moitísima controversia e habería moito que falar do tema, pero bueno. Con respecto á captura de raíñas fundadoras, si é certo que non están de acordo a nivel de Francia sector apicultura con sector investigación. Desde o noso punto de vista, bueno, pues como vedes aquí puxen todo trampas caseiras, porque pues, as comerciais non as quixen poñer por non facer ningún tipo de propaganda. Ben, pero, desde logo, aquí sí que teríamos que ir da man da universidade, claro está, tanto en facer un líquido selectivo, pois coas feromonas ou nós tamén estamos colaborando coa Universidade de Vigo, Campus de Ourense, en outro tipo de líquidos e atractantes, ou eso, pois en líquidos ou en trampas selectivas, ben? Pero, bueno, sí que tamén estuvemos facendo algúns estudos, non é o mesmo facer un estudo nun sitio onde o ataque da velutina está moi grande que nun sitio, por exemplo, na zona de Ourense, onde ainda está empezando a chegada da velutina. Porque, claro, aí a proporción é moi distinta con respecto a insectos e demais que caen nas trampas. Ben, eso tamén estamos estudiando coa Universidade de Vigo, Campus de Ourense. Recordar que tamén a vespa vai axudar moito a disminuir esa cantidade de insectos, non só as trampas. Entón, tamén había que cuantificar que cantidade é de trampas e que cantidade é da vespa tamén, que tamén nos está axudando moito a disminuir esta cantidade. Non estamos de nada de acordo co trampeo masivo, nin que o faga todo o mundo, sino que sea só por apicultores ou xente que coñecedora e en canto vexamos que caia outro tipo de insectos, é o que sempre recomendamos en todas as charlas que damos, mellor retirar a trampa e punto. Con respecto aos niños cortina, os primeiros que hai, bueno, pois, cando xurden, pois depende moito de temperaturas, depende do ano e demais, informar a cidadanía pois de como teñen que avisar para poder retiralos e o da utilización para cazar raíñas, que creo que xa o sabedes moitos, pois para simplemente matar a raíña poñendo unha botella con algo dentro, con simplemente alcohol, poñendo por debaixo, que a raíña vaise, matar esa raíña e deixar o niño para que se reutilice, para que outra veña e utilizala como trampa. Atopar niños secundarios, bueno, pois, sí, claro, sería moi importante, sobre todo utilizar poboación xeral, cazadores e demais. Que sexa mellor ou peor sacar os niños secundarios, o que é, desde logo, moi costoso e xa se falou longo e tendido. Pensamos que o mellor sería outro tipo de cousas e, ademais, bueno, de cara ao que se está utilizando para matar eses niños, pois sí que hai que ter moito cuidado. Comentar que temos un apicultor na Agrupación Apícola de Galicia que, bueno, pois a veces tamén eu desde que empecé a traballar en apicultura, pois mira, haberá en todas as gandeirías ou en todos os sectores, pero, dende logo, os apicultores
son moi argalleiros e lle gusta moito inventar cousas. É certo que estou sempre de acordo en que a nivel de investigación e que sexa métodos probados e máis, pero, por exemplo, neste caso, inventou un aparello para poñer nas pértigas e que solo se teña que poñer o líquido ese e non haxa que utilizar todo o líquido para chegar arriba de toda a trampa e non reflúe tampouco. Entonces, bueno, se utiliza menos líquido e tampouco che cae tanto por enriba. Xa remantando, bueno, falamos moito desto da inactivación de niños, co cal nada, pois debería de ser a poder ser algo que sexa selectivo e respetuoso co medio ambiente, a cousa de que se tinguilos ou non tinguilos pola alarma social que crean, ben, en Portugal sí que os tinguen. E despois, especie invasora, pois sí, é unha especie invasora, hai que estudiar a súa adaptación e hai que ter moito cuidado coa entrada de outras especies. Ben, é certo que, ademais, por alusións, Xesús, pois me imagino que todos escoitachedes ou lechedes en prensa, que Esther Ordóñez dixera que iba a chegar a mandarina, incluso o día seguinte xa me chamaron de TV4, Telecinco, non sei que, de todas partes, que se xa tiñamos mandarina aquí. Non. A ver, para empezar, foi de un comentario de unha persoa que está aí atrás, que case o mato despois, de que tiñamos que ter moito cuidado coa entrada de especies invasoras que veñen de outros sitios e que habería que controlar máis estas entradas, algo que xa lle transmitimos en varias reunións, tanto a Consellería como a nivel de Ministerio. Si é certo que o que nos transmiten é que é moi difícil controlar isto, cargamentos con, ao mellor, pois 10.000, 18.000 contenedores dun marco, que controlar eso é moi difícil, sí, pero mirade o que nos leva despois, que cando chega aquí esta especie invasora, a problemática que hai posterior tamén é moi custosa e moi difícil de controlar. Ben, o da mandarina saleu simplemente por eso, porque se lle decía eso, e foi nunha presentación o xoves antes da feira. Na feira nin se falou da mandarina en absoluto. Pero, bueno, pois o que lle gusta a prensa ás veces, pois tamén o sensacionalismo e lle tiraba máis eso que falar pois de como iba a apicultura ou un tema moi importante que tamén xa comentou o primeiro ponente da mesa, era o recoñecemento de raza da abella autóctona. Ben, pero, bueno, pois lles atrae o que lles atrae. E Esther non dixe en absoluto nunca que iba a chegar aquí a mandarina, pero sí que é importante controlar a entrada de outras especies. Con respecto á Universidade e Centros de Investigación, importantísimo buscar outros métodos de loita, sobre todo a poder ser loita biolóxica sempre, e, ollo, a loita biolóxica tamén hai que controlarla moito antes de utilizala, eso sí. Ou buscar outros tipos de loita, como feromonas e demais, ou outros atraíntes. E con respecto ás axudas, poño aquí do Ministerio as comunidades autónomas que o sofren. Por qué? Porque agora mesmo a única axuda que hai para a vespa velutina é a través do plan apícola. Para os que non saibades o mellor pois, o que é o plan apícola, pois, son as axudas que van para cada comunidade autónoma con respecto á cantidade de colmeas que hai nesa comunidade autónoma e é pois, para técnicos, material apícola, pois, neste caso, pois, por exemplo, alimentación, algo moi importante con respecto á vespa velutina, ceras e demais. Pero aí tamén hai un punto nesas axudas que é loita contra a vespa velutina. Para empezar, xa non nos chega coas axudas que hai para o resto de cousas. E aínda por riba, que xa o transmitimos tamén á Consellería, non poden ir por esta canle as axudas ao sector, porque entonces sí que estaríamos pois outra vez volvendo a aumentar e baixar a competitividade da apicultura en Galicia ou nas comunidades autónomas onde está afectando a velutina con respecto ás que non. Me imagino que nesto estaredes de acordo comigo, co cal esas axudas teñen que ir por outra canle. E a nivel da web, pois que tamén pois axuden máis con axudas. Outra vez a medios de comunicación que houve aquí durante toda a mañán, bueno, pois cando foi tamén xa no 2016, pero sigue pasando, porque de feito un apicultor que tamén está aquí, lle fixeran non fai moito unha entrevista na TVG, apicultor da agrupación ademais, o poñían falando a él e falando da vespa velutina e poñían imaxenes da Dolicho véspula media. E nos estamos cargando moitísimos exemplares da Dolicho véspula media que a pobriña non ten a culpa ninguna, verdade? E entón, bueno, por favor, eso sí que lle pediría a todos, sobre todo a prensa, que sean bastantes máis rigurosos neste niño en tribes,
pois localizan un nido hispasiática, tal, despois a min me pasa o de prensa a foto e dixen, home, non, pero isto non é velutina en absoluto. Ben, e nada máis, penso que é un problema de todos e todas e que entre todos e todas temos que loitar contra ela e non pode ser de outro xeito que non sexa acompañados da universidade, eso dende logo. Moitas gracias, Esther. Feito esta primeira ronda de intervencións, pasamos ao tema das palabras. Entonces, non sei se había por aí micrófono ou, se non, de viva voces. Bos días. Primeiro, a Xunta declarou como praga xa a velutina? Ou non? Segundo, respecto aos insecticidas ou líquidos, que parece que eufemísticamente se di líquido, introducir líquido para o control insecticidas. Que insecticidas se empregan? En segundo lugar, a deriva, o goteo, supoñendo que pulléramos un goteo de 100 metros cuadrados sobre 25.000 niños, serían 250 hectáreas. Bueno, en Galicia, no viñedo, herbicidas nas cunetas, con derivas dos acuíferos, emprego de insecticidas de miles e miles de hectáreas. Por lo tanto, eu non me preocuparía. Protección das persoas, sí, por suposto. Pero ao medio ambiente, bueno, ao falcón abelleiro, mellor as velutinas mortas con insecticida podían intoxicalo, afectalo. Por último, respecto ao insecticida que se emprega, o líquido para eliminar a velutina que se emprega en estas situacións. Gracias. Ben, hoxe aquí nesta mesa non hai representación da Xunta, neste caso eu concretamente estou representando a Academia, non a Xunta, pero, bueno, parte das preguntas poden ser responder polos compañeros sin problema ningún. Isto, Esther, non sei se queres comentar algo. En principio, dos temas de plaga por aí, a ver, é un dos temas que evidentemente se poderán falar despois durante esta reunión ou ao final, pero o que o sector se organice, en este caso, faga as preguntas axeitadas como sector na línea que antes, ao inicio da inauguración, comentaba a presidenta, ou no que mismo dixo Jesús, esta reunión de hoxe non deixa de ser un foro importante onde eu penso que está reunido o máis importante, en este caso, do sector apícola de Galicia, e o que se faga desde aquí non deixa de ser un primeiro punto de partida para o mellor facerlle chegar á administración as cousas nas que está a xente de acordo. En principio, o feito de unión do sector, ningunha administración, sexa do color político que sexa, vai estar de espaldas a ese sector unido. Por lo tanto, os temas que se plantexen en canto a estrategias, participación nesas estrategias, etc., en parte está nas súas maus tamén. Entonces, como que vostede dixo, foron múltiples cousas, e vexo que non está moi contento, invito a que unha por unha as cousas que queden sin respostar vamos intentando responderllas unha a unha. Un era o tema da plaga, outro... Permiso, eu queria explicar, a ver, non se pode usar venenos á beira dos ríos. A beira dos ríos é onde hai máis velutinas. Iso é un problema. Canto menos envenene, mellor. Outro, a actuación dos bombeiros depende de que tipo de bombeiros. Nos ali na comarca de Celanova, como dicen os abelleiros, mirou para San Antón. Por qué? Porque temos un grupo de bombeiros, que algúns son abelleiros e outros non, pero modificaron as técnicas de eliminación de niños. Xa non usan o veneno directamente como recomenda a Xunta. Dano pulverizado, co cual o uso do veneno é o 80% menos que outros bombeiros ou outros grupos de xente que se dedican a envenenar niños. Co cual é aforro de cuartos e, sobre todo, aforro de contaminación. Outra cousa, falando das arpas, según os forestais, non se poden poñer no monte, porque é un peligro de incendio.
O abelleiro que se expone a poñer arpas no monte pode verse implicado nunha solicitud de iniciación. Iso tamén é outra. Terceiro, ali en Celanova, na comarca de Celanova, sempre lle ofrecemos a todos os concellos do alrededor e aos de calquer lado de Galicia a técnica de traballo que temos montada ali nós. Son abelleiros da nosa asociación de abellas nais e son doutras, danos igual. Que pasa? Os bombeiros reciben os avisos do 012. Niño en tal sitio. Eles pásanlo temos un grupo, pásanlo a nós. Entón, un abelleiro ou un entendido en avespas e en abellas localiza o niño e xa indícalles é velutina ou non é velutina. Se non é velutina xa non van. Nos vemos ali cada cousa por a nosa zona dos bombeiros que é increíble. Hai un concello en concreto que cando van a distribuir un niño de velutina van aos 2 coches dos bombeiros. Van todos. Cando só se necesitan 2. E teñen que ir todos. Por qué? Porque se é lonxe da base e hai un accidente dun coche e teñen o coche dos bombeiros alá no quinto demo matando o niño de velutina, teñen que ir á base e da base volver para lá. Cando cheguen xa non hai personas vivas. Entón, un desastre da organización. Nós ofrecemos a todos ali que falen cos bombeiros da comarca de Celanova, que colaboran con todo o mundo, explícanlles como eles envenenan os niños de velutina pulverizado, o veneno pulverizado. Usan o 80% menos, gastan moitísimo menos e contaminan moito menos. E como teñen eles organizado? Eles non van todos, van 2 solo. Non teñen que levar estos aparatos estos motores que a xunta. Eles cambiaron a técnica. Teñen problemas de que só usan eles. Os alrededores, un desastre. Carballiño, un desastre. Xinzo, total, desastre total. Berín, por non o sei. Bande, outro desastre. Non o fan ben. Non matan niños, quedan niños colgados e logo eso envenenan moito. Como a maioría dos ríos ou dos niños por ali están a beira dos ríos, non poden usar venenos. Quedan sin desfacer. Que pasa? Van os cazadores da noite e pum, pum, a tiros. Quería contestarlle eu sobre a declaración de praga. Bueno, eso xa o levaron ao Parlamento galego tamén, e a Consellería contesta sempre o mismo, que a legislación que hai é moi difícil declarar a praga porque a legislación é para pragas en vegetais. Entonces, aquí se trata de un animal. Pero nós decimos, sí, pero os efectos desta praga van tamén os síntomas vegetais, porque, claro, o que le vamos dicindo, se comen as abellas e outros polinizadores, pois eso afecta a produción vegetal. Por lo tanto, eu creo que había que enfocarlo desde ese punto de vista para declarar a praga. Eu creo que sí, habría que declarar a praga. E non só decir que a legislación que hai se entende que praga é solamente para as pragas vegetais. Eu creo que aí é un error grande. E non sei que outra pregunta, bueno, o de poñer insecticidas, pois claro, lanzar insecticidas ao aire, biocidas, desparramalos por todo o territorio, bueno, pois claro, non ten sentido. Son 250 hectáreas, 25.000 niños, a 100 metros cuadrados de protección do plástico que se colocaba, 250 hectáreas. Solamente de herbicidas de aquí hasta a provincia de Pontevedra, nas Utetas, bastantes máis hectáreas de impacto. Bueno, pero é a maiores. Tamén nos decimos, cando se dice que nas trampas caen moitos outros insectos, tamén decimos máis insectos como a velutina, porque o que dicíamos antes de que agora os coches no Brau igual non hai... Bueno, eso foi un artigo moi interesante de Guitián na Voz de Galicia que falaba deso. Non hai moito tempo, que falaba deso de que agora vai un no Brau por aí e non atopa os cristales do coche, non chega a casa con eles sangrando como ocurría antes, cosas desas. Jesús, decías comentar algo. Eu creo que hai que evitar por todos os medios a utilización de insecticidas así de calquera maneira.
intentar responder á cuestión. Praga, que eu saiba, non foi declarada praga. Eu creo que ten que vir unha medida, un paraugas a nivel europeo. Xa non é unha cuestión de Galicia, de España, de Francia, a nivel europeo. Botan falta, pois, o mellor representantes que vayan a Europa pedindo solucións. A cuestión dos insecticidas, pois utilízanse moitísimos e algúns prohibidos, porque hai insecticidas que se poden utilizar, por exemplo, na corte das vacas, para matar moscas, tal, pero non se poden utilizar aberto ao medio ambiente. O insecticida máis utilizado é unha permetrina, ¿no? E realmente estánse envenenando nidos, matando nidos a cañonazos, ¿no? Entonces, eses avances de pulverizar en vez de que sexa líquido, moito mellor. É moi distinto un herbicida que un insecticida. E eu estou en contra da utilización de herbicidas e insecticidas en determinadas circunstancias, non se pode utilizar un insecticida. Pero, por desgracia, dos máis variados e de concentracións altas e tamén nos falta o dato. Cantos litros de insecticida se teñen utilizado en Galicia para destruir os nidos da velutina. Moitas veces se destrúen, non se retiran, quedase residuo. E moitas veces os compostos químicos, cando van á terra e se disgregan, son máis tóxicos os componentes que a súa molécula original. Utilizar insecticidas e protexer abellas é incompatible. É incompatible. Entonces, haberá outros métodos, haberá que investigar noutro tipo de métodos, non? Permetrinas na casa, incluso na saúde persoal das persoas, cando Sí. ten unha alteración por ácaros, Claro. tense permetinas, nas Pero- casas pulverizas e permetinas. Pero é distinto. Bueno, do seu punto de vista, eu estou moi concienciado e moi preocupado polo medio ambiente que llevamos deixar ás próximas xeracións. Un medio ambiente cheo de tóxicos? Pois non. Moi ben, isto un poquinho por organización, se non lles importa, cando falen, excepto os que estuveron na mesa ou así, pois preséntese que vamos dicindo quen son e quen representan nese caso, para así pois coñecernos todos. Despois, se hai algún tema concreto, referir a algún ponente, manifésteno tamén. Se hai un comentario, pois ningún problema tamén, o que consideren oportuno. Digo por organización deso. Procuren eso. Falamos. Non vai quedar nadie cortado en ningún sentido, pero orden en ese sentido se fan favor. Eu quería facer un comentario ao respecto, pero basicamente xo contestou Xesús. A utilización de insecticidas a protección das abellas é incompatible. E despois hai outra cousa, que se usen outros tipos de insecticidas en outras aplicacións non xustifica que se teña que utilizar masivamente insecticida. O que hai que buscar é métodos para non usalo ou reducir de outros en outras facetas que sí se está utilizando. De todas maneiras, as contas, a min, claro, cando se fan as contas sobre áreas, son un pouco... Parece que é irrelevante, pero se miramos en litros, se estamos falando de 26.000 niños que se detectaron o ano pasado, poñamos que se sacaron 16.000. Son un litro por niño que normalmente podese utilizar incluso máis, hasta 2 litros de... Estamos falando de en torno a 16 toneladas de insecticida que van ao medio. Eso acaba nunha parte, acaba nas beiras dos ríos e que provocan, pois, o que moitos pescadores, indirectamente, o que moitos pescadores están se queixando, xente que coñecemos pescadores de río, que din, non hai troita. Como vai haber troita se todos os insectos que están na cadena trófica da troita están morrendo? Ben. Siguiente pregunta. Hola, bons días. Para Xesús, quería a ver se ten aportar algo sobre leí un artículo que os franceses estaban pondo micro GPS en certas avespas para encontrar os nidos. Non sei se é certo ou non. Sí, bueno, Francia, no, concretamente en Italia e en Inglaterra están facendo isto. Por qué? Porque nesas zonas donde aínda non chegou a vespa velutina, é importantísimo detectar os niños. É importantísimo, non? Che vou a dar un exemplo. Alemania, o ano pasado, detectouse un niño en abril, maio, retirouse a finais de setembro. É dicir, a
atendendo o ciclo biolóxico, seguramente as raíñas xa estaban difundidas. Na vespa velutina, se un ciclo biolóxico podemos comparar con un cuello dunha botella, se deixamos que pase despois é imparable, ¿no? Entonces sí que están poñendo todos os mecanismos para que, por exemplo, Inglaterra, que é un país que coñezo bastante ben, detectar a avispa, a súa presencia, e despois detectar o niño e destruílo. Detectar niños aquí, en Galicia, poñéndolle GPS ás avispas, non ten sentido, ¿no? Pero é certo, Italia están traballando moito cun radar armónico e Inglaterra tamén, ¿no? É dicir, aparecen as velutinas no colmenar, enseguida lle poñen cebo, triangulan e queren saber onde está o niño e destruyen. Pero efectivamente, destrucción de niños, eses niños que aparecen neses lugares onde aínda non se estableceu a vespa velutina. Moi ben, había por aí máis preguntas. Sí, buenos días. Mi nombre es Alberto Buimilio, soy químico. Entonces, como tal, estoy totalmente en contra de la utilización de insecticidas. Yo lo siento mucho, pero el insecticida tendría que ser el último recurso. Siempre sería el último recurso. No quiere decir esto que en algún otro sitio sí se puede utilizar un insecticida. Hay insecticidas de muchas variedades, tóxicos, nativos, no tóxicos. Cada insecticida tiene su etiqueta, su ficha técnica, su ficha de seguridad. Entonces no podemos utilizar insecticidas así como así. Por ejemplo, me extraña que se esté utilizando insecticida por parte de los bomberos, como tú has dicho, y que no haya un material de protección para ellos. Entonces también me choca. Si tú no tienes los medios para utilizar algo, pues no lo puedes utilizar. Otra cosa que me choca mucho también es el concepto de definición de plaga. La Organización Mundial de la Salud define ya plaga. Plaga es aquello que puede causar daños físicos o daños materiales o daños económicos. Aquí los daños económicos me da la sensación de que son muy elevados. Muy elevados. Y luego, puedo hacer un reproche. O dos. El reproche es que estoy viendo 5 botellas de plástico. El plástico no se debe utilizar. Y debería haber una jarra de agua que no se debe. Pois... Me da la sensación de que los tiros van por las feromonas. Entonces me gustaría saber qué avanzado está este tema, si se ve una salida y si hay otros países en los cuales ya vayan más avanzados, o ya utilicen o ya las hayan decidido. Muchas gracias. Agradezo a túa intervención nas formas e no fondo. Sí, eu son un defensor da auga do grifo. E a auga do grifo sanitariamente ten menos risco que a auga embotellada. É así. Tipo de escoller os boletíns epidemiolóxicos e hai máis cuestións de saúde pública coa auga embotellada que coa auga do grifo, ¿no? Pero seguro que aquí os compañeros do Consello toman nota e nunca máis vai haber auga embotellada, ¿no? Comentabas dos insecticidas, pois estou de acordo, non? Non se deben de utilizar dese xeito insecticidas. Comentabas, por exemplo, dos bombeiros. E quen formou os bombeiros para retirar os niños? Quen os formou? Nadie. Quen formou os GES? Ninguén. Quen forma a xente? Porque eu cando vou e me encontro coa realidade, pois me encontro con que non protexen os ollos, entonces un día se dan conta que a vespa velutina tamén bota un pouquiño de gotas de veneno e lle entra no ollo, ¿no? Despois teñen eses traxes que son insufribles, falta un traxe que protexa para retirar o niño da vespa velutina. Eses traxes non teñen un protocolo de limpeza, eses traxes chegan á base, se che sinten mareados, é dicir, e o básico. Esa xente que estamos poñendo a retirar niños, alguén lle fixo unha proba de alerxia? Non. Por qué? Porque non hai veneno puro da vespa velutina. E é certo que sempre hai unha reacción cruzada con outros venenos de insectos, pero tamén temos casos onde un apicultor non é alérxico, e un caso descrito nunha revista científica, non é alérxico á picadura da abella, pero sí á picadura da vespa velutina. ¿No? Concreta, sí. ¿Y un análisis de la colinasteraza? ¿En qué sentido? Daría
tenía idea de la exposición a la que estuvo Pois sí, esa persona claro, a un claro, desconocida. claro. Sí, no? Despois da cuestión da, é dicir, falta formación. A mí me preocupa a saúde dos bombeiros, a saúde que vai a retirar, a saúde da xente que vai a retirar os niños. Quen os formou? Onde hai un expertos en formación sobre a vespa-velutina? Non o hai. Nos falta moito coñecemento. E xa para pechar o tema de feromona, bueno, buscamos esa sustancia específica, pero eu non sei, dicir, non sabemos nada do comportamento sexual de cópula da vespa-velutina. Non sabemos. Entonces, bueno, o ter a feromona, o ter o dispensador, o ter esa concentración, o saber que ten unha vida media de 4 ou 5 semanas, nos vai a permitir, pois, despois testalo no campo. Non poderemos testalo no campo se non temos recursos, non? Porque ben sabes que 2, 10 trampas non son estadísticamente significativas, non? Jesús. Si me permitides engadir unha cousa simplemente. Na medida do posible, tanto nas preguntas como nas respostas, ser o máis concretos posibles Solo unha do grau. Sí, solo para engadir unha cousa que dixo Feas, con respecto aos atraíntes, nos, por exemplo, estamos traballando en colaboración con o SEA de Vigo, Campus de Ourense e tamén nun transfronteirizo con Portugal a nivel de volátiles tamén de outras sustancias que está visto que atraen moito as velutinas. Que pasa? Que tamén o que vemos e de estudios que fixemos pois non funcionan igual todos os atraíntes, o mesmo atraínte non funciona igual durante todo o ciclo, nin siquiera coa mesma botella, nin posto no mesmo sitio, nin nada, así que hai variacións con respecto ao ciclo delas. Entón, bueno, a ver se o mellor coas feromonas, pois non temos tanta variación, pero penso que vai pasar tamén un pouquiño o mesmo. Non sei se... Non son pito niso. Eu que sei que por primeira vez temos a feromona sexual que atrae o macho a velutina e desexando probala. Perfecto, pois os estudios non lo dirán despois como funciona. Moi ben. Un día, son mini abelleiros sin abellas. Nestes momentos. Quería saber, as miñas preguntas eran dúas, unha por as feromonas, hasta que punto están adiantados os estudos, tanto ao comportamento, a biología da velutina, porque me parece básico ter os coñecementos necesarios para despois poder aplicar solucións. E desde logo reafirmar que a chapuza en canto a retirada de niños en medidas de... Moi ben. Jesús, respondeste. Eu non sei se estiveches na presentación que houve pola mañá, Mini, bueno, pois eu presentei uns resultados, niños obtidos en xaneiro, teñen poboación de velutinas, teñen moitas reinas, entonces o que se pensaba de que non hai que retirar niños no inverno, finais de outono, porque non teñen poboación, pois nos mostra outra realidade, non? Da bioloxía da velutina realmente sabemos moi pouquiño, non? E unha cousa, tal como moi ben explicaba Luis, é a situación da velutina na súa área de orixe, na súa área nativa, e como se está comportando aquí cos parámetros medioambientais que hai, sin a presencia de depredadores naturais e todo o que conleva. E efectivamente é básico, temos que falar en termos dunha ciencia da invasión, é un invasor, é básico coñecer o invasor, o seu comportamento, como se adapta, no? Pero non hai moitos estudios, e menos aquí, porque non hai recursos. É dicir, se un non conta cun laboratorio, recursos económicos, materiais, personais, pois pouquiño pode facer. Ben. Calidad pura, simplemente humilde espectador, porque el interés cultural por este tema no vale que me afecta, me interesa mucho. A miña pregunta non vai ser técnica, ni todo menos podría chamarse como unha cuestión de orden. Na mesa eu detecto unha carencia que é a presencia das lendas administrativas. Non sei se isto quedou máis ou menos de alguma maneira explicitado ao comezo da xornada, non sei se se dixo ou non, pero a mí parece importantísimo que estuve presentando isto. Están salindo moitas cousas críticas máis ou menos veladas sobre a administración, sobre o funcionamento da administración autonómica neste tema. Non sei se foi medo da organización non convocados, se foi medo da xunta non ter el risco a tomar as críticas, se foi medo dos propios apicultores a que mellor obrigan ao risco por as críticas e que se puderan deixar pequenas axudas que teñen na actualidade, porque eu detecto, por a cantidad de temas que foron salindo,
presidente da Xunta sería importantísimo. Entón, tomando tamén un pouco o que dixo o moderador, penso que esta xornada quedaría incompleta se ao final non houbera unhas conclusións escritas que se fixeran chegar precisamente a administración. Parto da idea tamén xeralizada sobre o escepticismo que poidan producir ese tipo de alegacións, ese tipo de escritos, non? Pero penso que de alguma maneira, pues, para que isto tuvera unha apariencia de autoridade sería necesario que tuvera pues, ese tipo de manifestación. Nada máis, moito nada. Moi ben, vostede atinou no que estaba dicindo, ese tema pois perfectamente foi exposto na inauguración, en este caso pois pola presidenta. Entonces, Como non escoitei do por eso. contestado o tema. O resumen é que a administración foi invitada, polo motivo que sexa, pois non está aquí. En principio, pois, na línea que eu dicía antes, as suxerencias que se lle queiran facer chegar, entendo que, sobre todo, se vai unha representación grande do sector, como é en este caso, pois, o que poida xurdir de aquí, pois o normal é que, por suposto, que lle faga caso e que o teña en conta nas súas estrategias. Isto, ademais, como se expuxo aquí, non sei se foi na inauguración ou despois, queda grabado todo de xeito que todo o mundo pois pode consultar para ver o que se dixo, o que non se dixo, etc. Por lo cual, en principio, estaría ese aspecto cuberto. Aquí Jesús quería comentar algo. Sí, é dicir que, efectivamente, a administración, eu dixen antes que parecíame que sentían un pouco de alerxia a falar do tema cos sectores afectados. E realmente no protocolo da Xunta dice que estarán representados, por exemplo, o sector da apicultura. Non estamos. Estamos sempre dicíndollo e nos dicen que sí, pero se dixen antes, salimos da reunión, despois é que non. É dicir, non nos chaman. Formouse aquí unha plataforma, igual que promovemos tamén nós desde AGA, tanto en Asturias como en Santander, para ir todos xuntos, que vámonos a reunir outra vez este sábado en Torrelavega. Bueno, pois tamén fixeronse aí uns escritos e unhas conclusións e unhas peticións. Entregáronse tanto na Consellería de Medio Ambiente como na Consellería de Medio Rural. E non van deso vai 4 ou 5 meses. Nada. Volvemos a entregar os mesmos escritos e non houve resposta. Entonces, xa dixemos que nós mañán vamos facer unha concentración en Ourense, porque é onde están os apicultores máis profesionais, e vamos a entregarlle novamente esos escritos e peticións ali a delegada para que os eleve a Consellería. Entón, nós non podemos entender como que fomos diante en Santander, en Cantabria, se reúnen a miúdo cos sectores afectados. Aquí non queren saber nada. Entón, eso é realmente penoso, por non dicir outras palabras máis gruesas. Eu que quería era facerlle unha pregunta, xa que está aquí o representante do grupo de investigadores que están traballando no Falcón Abelleiro da Universidade de Alcalá de Henares, pois que nos comentara un pouquiño que perspectivas ofrece e que tipo de traballo están facendo eles. Fernández. Me chamo José Manuel Fernández, formo parte do equipo de investigación da Universidade de Alcalá de Henares, no Departamento de Ecología, e fomos o que sacamos o tema do halcón abejero, non? Bueno, en principio o que fixemos foi dar uns adiantos do que habíamos registrado nunhas cámaras que se colocaron nos nidos para ver que aportes de alimentos traían os adultos a dar de cebar as crías. Neles detectamos os panales que máis presencia tiñan só podían ser de 2 especies, polo tamaño da celda, non? Ben podían ser do cravo ou ben podían ser da velutina. Por descartes, pensamos que es máis de la velutina, a la espera de hacer unos análisis moleculares que se harán en el próximo proyecto, que seguimos a espera de que nos lo financie, esperemos que sí. Pues bien, por la presencia de algunas de las
larvas de velutina que estaban en una fase de crecimiento apropiada para poder identificar si era la cravo, si era la velutina, todas las muestras extraídas eran velutina, no apareció ningún ejemplar de cravo. Y luego en el interior del nido, cuando estábamos actuando, pues siempre bien de esos panales que alguna larva completó el crecimiento y echó a volar sin que fuesen comidas o devoradas por las crías, pues también siempre eran ejemplares de velutina, ¿no? O sea, estas cosas nos invitan a creer que efectivamente el halcón abejero es una especie, digamos, especializada en la velutina. Una sería esos factores directos, otras son unas reacciones que se producen en especies que efectivamente hay unos datos que pueden indicarnos si una especie es, digamos, monoespecífica a la hora de capturar presas. Aquí tenemos dos datos claves, que son la aparición de la velutina en el año 14, hasta día de hoy, produjo que el número de parejas reproductoras en nuestras zonas de estudios se incrementaran acorde con la aparición de la velutina. Ese es un factor determinante que indica una especialización del abejero por parte del consumo de velutina. Dos, es el número de crías por pareja que tienen estas aves año a año. También se vio aumentada, de manera que el número de crías que tenían anteriores a la llegada de la velutina era bastante más inferior a cuando apareció el insecto este, ¿no? Y el tercero es el índice de fracaso, ¿no? que sufría la pareja en años anteriores a años de manera que en los años donde había la velutina el número de éxitos reproductores era mucho mayor que en los años anteriores. O sea, un poco esto es así a espera de que sigamos ampliando las líneas de investigación. Muchas gracias por las aportaciones. ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues solamente... Sí, señor. Ola, bo día, eu veño do Concello de Pontareas, o meu non é nin pregunta, nin reflexión, é máis unha pataleta de impotencia, porque, si ben, como dixo Xesús, ao principio, a nós temos aberto pola Xunta, por haber repartido trampas, un proceso, un pouquiño chama a atención un dos concellos que nos encargamos de repartir trampas, non como noutros concellos, repartilas como caramelos e non levar seguimento, sino que repartimos a veciños que se identificaron, que se localizou onde se poñía a trampa, se fixo un seguimento por parte do Concello de esa trampa, como estaba funcionando, as capturas que había periódicamente delas, se entregaron fichas para cubrir e o Concello revisaba periódicamente esas fichas. A parte, o sei de primeira man, porque eu son do Departamento de Medio Ambiente e un dos encargados dese proceso. Tamén decir que do que falabades dos bombeiros, bueno, por certo, a Xunta nos abre polo decreto que foi aprobado por ela no 18, cando a nosa campaña, o ano pasado, habíamos empezado antes de aprobarse o decreto. Entón, nos abre o expediente porque, según ese decreto, só se poden repartir trampas a xente que teña, pois, que sexan apicultores e que teña registrada o seu apiario e nos repartimos a cidadáns, pero que estaban controladas. Que ata entonces non estaba registrado. Despois, tamén falar dos bombeiros, nos en Pontareas os niños non se retiran por Traxa, os retiran os bombeiros do Concello de Pontareas, ao cal se lles entrega un simple traxe, que como ben falastedes, é un traxe meramente... Sí. Non se pode traballar con el. No verán. É escandaloso, porque aparte non cumplir os requerimentos de seguridade para os traballadores, é o único que nos dan é unha pértiga, é un traxe, é un papel onde pon cuidado non che piquen e cuidado co veneno non o bebas. Esa foi a formación que se nos fai dende a Xunta. Que pasa? A nós, pola subvención que reciben os bombeiros, se nos obriga a retirar por parte do Concello os niños porque temos unha central de bombeiros en Pontareas, cando noutros concellos vai Traxa ao que se lle paga. Os bombeiros a Pontareas simplemente
se nos dá un traxe para os bombeiros e unha pértiga. Nada máis. O resto dos recursos os puxo todo o Concello, tanto das trampas como do líquido, como do personal que retira niños, porque en Pontareas, aparte dos bombeiros, hai apicultores que se dedican tamén a retirar moitos desos niños, e como ben decía el, aparte das 26.000, podo decirvos que só en Pontareas o ano pasado retiráronse máis de 316 niños, e resulta que cando vamos á aplicación da Xunta, os datos que temos recollidos polo Concello non son os mesmos que se recollen no programa donde os grupos de Grumil e os grupos de bombeiros teñen que subir os datos. Resulta que a Xunta publica uns datos moi inferiores e nin tan siquiera veñen recollidos as coordenadas que nos trasladamos a ese programa veñen ben recollidas. De feito, o que decías tamén de investigación, o Concello encargouse de, primeiro, estudiar onde se poñen as trampas, que frutais había cerca, cales eran as rutinas das abellas, cando se collían máis. Ora, temos feito varias follas de Excel con varios datos que, ao final, non sabemos moi ben a quen remitilos, si que dentro do Concello os estamos utilizando para facer un mellor trampeo e para un pouco saber a donde mandar os bombeiros cando hai un aviso de un nido, porque tamén os avisos dos nidos de velutina por parte do 012, pois igual a recollida de datos non é a máis axeitada, non podes no rural intentar que un bombeiro intente localizar un niño que che está ubicado nun árbol a 5 metros. Intenten concretar un pouquinho, se poden. É que, como xa dixen, é máis unha pataleta de frustración que un aporte. Eso, localizar un niño no rural que está encima dun árbol cerca dunha casa de... Cando se pode mandar por coordenadas GPS. Botamos un pouquinho en falla que a Xunta poña medios que os hai tecnolóxicos simplemente para eso, combatir unha plaga que nos ataña a todos. Sinto pola pataleta, pero que... Entendo que é un comentario, non sei se había algún detalle que quere que lle respondan explícitamente. Vale. Algúna pregunta máis? Bueno, pois a mí só me queda darlles gracias ao Consello Galego de Cultura, posto que gracias a eles pois foi posible esta xornada. Evidentemente, puxéronse encima da mesa os problemas principais relacionados coa velutina e tamén posibles accións para o futuro. O que se comentaba antes de que por primeira vez, bueno, por primeira vez é moito dicir, pero é unha das primeiras veces que está todo o sector reunido. Antes comentaba Jesús fala por unha asociación, hai moitas asociacións, e se todas van xuntas, posiblemente o efecto sexa bastante máis completo a nivel de administración. Iso é algo que queda, pois, en este caso, pois, no que les decidan, que entre todos se decida o que sexa máis proveitoso, en este caso, pois, para todo o sector apícola e, por suposto, redondeando, pois, para todos salimos beneficiados, que somos todos os galegos. Moitas gracias a todos.